esperar o antes ou después la foto, ¿me entiendes? Así que Acompaña-nos a actividade aquí as municipais e a decisión que tomou o comité de dirección de designar na miña persoa o director de campaña para as eleccións municipais do 22 de maio. Xa digo que o comité de dirección, bueno, pois fixo a honra de designarme igual que o fixo de cara á campaña que se celebrou nas autonómicas de 2009 director de campaña, neste caso acompañado na coordinación de Alejandro Gómez. E a partir de agora o que faremos é plantexar unha campaña, primeiro, que recolla todos os frutos do traballo que se veu facendo a toda agora, de designación dos candidatos das cidades, pois xa moitos meses, de explicación do programa electoral que xa temos, xa estamos facendo en diferentes actos que xa fixemos e seguiremos facendo durante o mes de febreiro, baseado pois nos principios que xa fomos adiantando, facer unha campaña moi pegada á rúa, explicarlle a xente cales son as nosas propostas xerais, e despois as propostas que ten cada candidato e as adaptacións que vai facer en cada municipio e cun obxectivo claro. Nos marcamos o obxectivo de, en canto aos resultados, e con ese guía vamos a traballar no Comité de Campaña Autonómico, de gañar as eleccións en 3 de cada 4 concellos de Galicia, gobernar, é dicir, que hai un alcalde ou unha alcaldesa ao Partido Popular en 2 de cada 3, e gobernar nas 4 diputacións, é dicir, das 2 que agora mesmo está gobernando o Partido Popular, máis as 2 que agora mesmo non gobernamos. O noso objetivo vai seguir sendo, despois de garantir, xa digo, o 100% da cobertura dos fármacos que se veña facendo a toda agora, os nosos intereses non coinciden coa das multinacionales, parece ser que os do goberno sí, despois de meses intentando e pedindo desde Galicia ou suxerindo o goberno que os mesmos principios de austeridade e de racionalidade no gasto público que está adoptando o goberno galego se adoptaran dende o goberno central, o que non esperábamos é que ora fagan o posible, eles non os adoptaron, pero que ora fagan o posible para que nós tampouco poidamos facelo. Nos reafirmamos nese objetivo de aforro que se está cumplindo, neses 300.000 euros diarios, que sirven para algo tan concreto como para poder financiar os hospitales que a Xunta vai construir en Vigo, que vai construir en Pontevedra, ampliación do Hospital de Coruña, todos os centros de saúde que quere facer a Consellería de Sanidade. Eso é o destiño do aforro dos máis de 100 millóns de euros que supón a medida adoptada polo goberno galego, e, polo tanto, resulta inexplicable que o goberno de España non quera apoiar estes obxectivos e, en cambio, se poña o 100% do lado das multinacionais farmacéuticas. Dende logo, os intereses das multinacionais farmacéuticas non son os intereses da Xunta de Galicia, e estamos seguros que non son os intereses dos galegos e das galegas, que o que